terían a oportunidade os seus orzamentos de realizar pois, investimentos en este tipo de obras, non? E a verdade que eu volvo a decir que é unha satisfacción poder inaugurar isto, se consideramos unha inauguración. Eu felicito moi efusivamente de todo o corazón o artista que concebiu a obra e o gran amigo meu, José Antonio. O artista é Asís Clonovo, un xove vigoroso artista. O Faladoiro de Pérez Martín é un lugar de encontro no que, ao mesmo tempo que contemplamos unha estampa privilexiada da Valdeía Bernardo de Santa María de Iglesias Palanedo, podemos ler un libro, escuchar un poema, escuchar un silencio ou disfrutar dunha conversa.